A reforma do Centro Sociocultural da Ribeiriña, rematada a finais do ano pasado, verase complementada coa rexeneración da súa contorna cun xardín veciñal. Vamos poñer en marcha, despois de toda esta acondicionamento, unha actividade que é no exterior do centro e que vai consistir na rexeneración, digamos, paisaxística do terreno que ten alrededor este centro. Esta é unha actividade que é totalmente novedosa e onde queremos poñer o foco precisamente na participación. Do que se trata é que toda a veciñanza da Ribeiriña e mesmo de fora da Ribeiriña que teña interés precisamente ou curiosidade en coñecer técnicas de axardinamento que se van realizar dun xeito sostível e mediante técnicas efectivamente respetuosas co medio ambiente, pois se apunte. A iniciativa impulsada pola Concellería de Participación Veciñal e a Asociación de Veciños da Ribeiriña Conchido conta co apoio das entidades Senda Verde e Agrofloresta Viva, especializadas en permacultura para o deseño de espazos sostibles e respetuosos co medio ambiente. Nos dedicamos á xardinería rexenerativa, a impulsar proxectos colaborativos, intentamos tamén colaborar con distintas empresas a este nivel, non? Estamos como sempre baixo o paraguas da permacultura, que é unha maneira de diseñar espacios sostibles e intentamos colaborar e sempre implicar a toda a comunidade. A fase de implementación desenvolverase o 20 de abril e o 4 e 5 de maio. A programación inclúe unha introdución á xardinería rexenerativa e o deseño e creación do xardín veciñal, así como outros coñecementos complementarios. Os interesados en participar poden inscribirse a través do enderezo electrónico participacionveciñal@gmail.com.